Meiga cidade a Coruña, cidade a torre herculina, que tes nese teu recinto, que tes pros que te visitan, que coñecerte non poden sen que deixarte non sintan? Nai cariñosa, ti déchesme canto darme entón podías, consolo pras miñas bágoas, pros meus males mediciña. Era eu neno, si, moi neno, cando por teu chan corría, hóspede que inda sin nome regalabas compasiva. Cruña, Cruña, cal fuxiron aqueles plácidos días. Hoxe non me conoceras tan outro se me viras. Teño unha corda muda na miña lira torva, ninguén oíu aínda as cántigas que entoa. Detrás de min, quizais o día que mas oian, coma detrás de Cristo virán as xentes todas. Hosanna, cantando de xúbilo cheas, Hosanna ao poeta que trae a boa nova. Castigo pros verdugos, pros mártires coroas, consolo pros escravos, latexa nesa corda. Castigo pros verdugos, pros mártires coroas, consolo pros escravos, latexa nesa corda. Suspenso e atónito mirou de labregos un fato misérrime de malas patacas mantidos, con leite, máis ben que non homes, fantasmas parecen. Traballan sin folgos un chan que non é deles, traballan, e o fruto que tras 12 meses de loita recollen, metá pro dominio, metá pros lebreles do fisco e da curia, todiño o perden, quedándose ao cabo de tantos reveses sin pan pros seus fillos, nin grao para semente. E en tanto na aldea todo esto acontece. Leis hai, din os ricos, que os pobres protexen. Que leis nin que raios, Dios dixo entre dentes, si valen tres pitos, que o den o melero. Homes esfameados e emporras mulleres, espigados nenos que non saben lere, e en fin, cantas cousas que non deben verse, que Dios, arrepiado e as cruces facéndose, coñecida a causa de que o inferno medre, meteuse na groria dicindo entre dentes: se eu fixen tal mundo, que o demo me leve. Cando as noites de luar caladas vía unha estrela polo ceo correr, dicía miña nai coas mans dereitas: Dios te guíe con ben. Desde entón cando vexo que un galego a terra deixa onde infeliz naceu e achego busca noutras praias, digo: guíete Dios tamén. Preguntaille e diravos que sin rego o miñeral, o lume sin cardés, sin herba o gando, sin traballo o home, non se poden manter. Diravos, si, que pouco canto gana pras arcas do señor e pras do rei. Fai un mes que non comen cousa quente os fillos e a muller. Curros Enríquez nace en Ourense, Celanova, e estudia en Madrid e frecuenta os máis importantes círculos literarios. Xa de volta a Ourense participa activamente na vida da cidade. E tras a publicación do seu libro Aires da miña terra, é condenado porque o bispo de Ourense denuncia ao considerar que algúns poemas son indignos para a Iglesia Católica. Recurre na Audiencia Territorial da Coruña e o poeta resulta absolto. Do Porto da Coruña emigra para A Habana. Alí traballa dirixindo varios periódicos e xunto con Fontela Leal poñen os cimentos da Academia Galega. Morre na Habana no 1908 e tamén é a Coruña a que recibe os seus restos, que segundo a prensa de época os balcóns estaban cos negros crespóns de luto e había 40.000 persoas conducindo e acompañando os seus restos. Este monumento é inaugurado por Alcalá Zamora. En el refléxanse as preocupacións sociais do poeta, a pobreza extrema do campesiñado galego. Coroando o monumento hai unha figura feminina que pode simbolizar unha Galicia con esperanza. Foi esculpido polo gran Asorey con moi baixo orzamento. De feito, recaudáronse distintas sumas en distintas etapas procedentes de diversas institucións e diversas asociacións de emigrantes, como algunhas placas nolo recordan. Que triste está a aldea, que triste e que sola. A terra sin frutos, a feira sin xente, sin brazos o campo, sin nenos a escola, sin sol o horizonte, sin frol a semente. Pasai, rapaciños, calados e quedos, que o que é polo de hoxe que darvos non teño. Eu son volo probe do pobo galego, para min non hai maio, para min sempre é inverno. Cando eu me atopare de donos liberto e o pan non mo quiten trabucos e préstamos, e como os de Abade florezo en meus eidos, chegado habrá entonces o maio que eu quero. Queredes castañas dos meus castiñeiros? Cantádeme un maio sen bruxas nin demos, un maio sin segas, usuras nin preitos, sin quintas nin portas, nin foros nin cregos. E quen son eu? Un poeta ou, como quen di, un paxaro a quen tallaron o bico cando empezaba o seu canto, e que, dende aquela, mudo dos patrios eidos xotado por longas terras e mares, arrastra as alas sangrando. Un poeta a quen un día ata ese nome negaron, porque arrolar nunca soupo o so nobil dos tiranos.